o Salón de Actos todos están separados e por eso non podemos convocar a máis compañeros e compañeiras por este tema, vou aportar a de seguridade, que sabedes que quedou disminuído completamente este Salón de Actos para 40 a 45 persoas e agora casi se vai poder facer aquí en asambleas, excepto que cambie todo isto, asambleas federativas. As asambleas comarcais as facíamos fora, porque a cantidad sempre quedamos, pero as federativas non vamos a poder utilizar aquí, pero bueno, para este acto creo que é interesante e para poder ter este encontro entre delegados e delegadas co a candidatura dos candidatos e candidatas da provincia de Pontevedra do BNG, do Grupo Nacionalista Galego. Para min é un placer este encontro sindical organizado polo Bloque Nacionalista Galego, polo BNG, ás portas dunha cita electoral que para nós é trascendental, unha cita importantísima, unha cita importantísima ao noso país e para o noso povo, como son estas eleccións autonómicas deste vindeiro 12 de xullo. E neste encontro, aquí nos acompañan compañeros e compañeras que forman parte da candidatura por Pontevedra, pero bueno, aquí na mesa comigo me acompañan a compañera Mose Prado, que é a candidata número 2 pola provincia de Pontevedra, e o compañero Luis Bará, que é o compañero que vai de cabeza de lista pola provincia de Pontevedra. Primeiro, decir que a ambos os dous quero recoñecerlle o seu inxente traballo que fixeron durante estes anos no Parlamento Galego e importantísimo, sobre todo, a súa colaboración ca nosa central sindical trasladando ao Parlamento Galego moitas das demandas que nos lle trasladábamos a eles para ser defendidas ali e, por certo, defendidas con paixón, como hai que defender as cousas cando se cree en algo, e, sobre todo, visibilizando no Parlamento Galego as demandas que nos tíamos e a defensa do que nos víamos manifestando durante todos estes anos, que a defensa dos servicios públicos, visibilizando, dando visibilidade no Parlamento dos conflitos laborais e defendendo o noso dereito a poder producir. Antes de que tomen a palabra, eles dous, quixera compartir convosco unha pequena reflexión. No sindicalismo nacionalista de clase que forma que somos a CICA, sabemos da transformación revolucionaria da realidade, pero tamén entendemos que ese proceso é un proceso que ten que surdir desde abaixo. O decimos moitas veces nas manifestacións, o decimos nas asambleas. Desde abaixo, con loita, con movilización e con conflicto. Importantísimo, pero sobre todo tamén con organización. Sin embargo, o movimento obreiro en xeral e nós, o movimento galego obreiro en particular, aprendemos hai moito tempo, que a defensa dos nosos intereses como clase traballadora, non pode ser indiferente á correlación de forzas que pode haber no ámbito político institucional, xa sexa local, xa sexa estatal, ou neste caso, por exemplo, no plano nacional galego. Que se non utilizamos o noso dereito ao voto e a apoiar aquelas forzas que asumen as nosas reivindicacións, seguiremos a padecer o que vimos padecendo desde da morte do dictador hasta hoxe en día, exceptuando períodos cortos de tempo, padecendo, e se non asumen as nosas reivindicacións, seguimos a padecer esas políticas anti-obreiras que foron aplicadas a nivel de Estado, pero tamén o que nos compete en este momento a nivel galego, esas políticas anti-obreiras e diría máis, que triste decirlo, tamén antigalegas. Tamén temos que dicir, como decimos moitas veces, se nós non votamos por nós mesmos, nos mesmas, outros, tranquilos, que se encargarán de facelo por eles e van a votar, eso temos claro, na nosa contra. Por iso que cando estamos ás portas dunhas eleccións ao Parlamento do noso país, de Galicia, dende a CIGA temos que facer un chamamento a exercer o noso voto, pero o noso voto como clase traballadora galega. E hai que poñer fin, entendemos nós, a esta nefasta década, diría que va moito máis alá, pero vamos quedarnos na década do Partido Popular de Feijóo, nunha xunta incapaz, dunha xunta impotente, dunha xunta sumisa a Madrid, claudicante, que abandonou e nos deixou ao pairo a nosa industria, que permitiu a destrucción de emprego e o aumento da emigración e que practicou unha política terrible de recortes
sobre todo servicios públicos e especialmente graves, duros, que o vivimos durante todos estes anos, na sanidade, que por desgracia está tan presente hoxe en día. Por iso que temos que empurrar e facer unha mudanza real, un xiro radical de 180 grados nas políticas da Xunta dende a autoestima como povo e confiando nas nosas propias capacidades como país e como povo para gobernarnos a nos mesmos e cun compromiso de poñer a política, e a política digo con mayúsculas, ao servicio de nós, ao servicio noso, ao servicio do povo traballador galego. Levamos moito tempo, moitos anos defendendo como sindicato, como FIGA, que é hora de recuperar os nosos dereitos. Dicimos moitas veces os nosos dereitos roubados, os dereitos que nos foron arrebatados de mala maneira, sobre todo, a lo largo da historia, pero sobre todo nos últimos anos, dende a última crise. Pero recuperarlos non para quedarnos aí, recuperarlos para ponerlos como un punto de inicio para poder avanzar na conquista de mellores condicións de vida e na conquista de mellores condicións de traballo. Mais iso exixe, antes que nada, botar por terra as políticas antisociais e antiobreiras aplicadas, por unha parte, polo goberno español, anteriormente polo Partido Popular. Poderíamos falar de reformas laborais, poderíamos falar de reforma das pensións, poderíamos falar da Lei Mordaza, e non só do Partido Popular, tamén do Partido Socialista, pero, sobre todo, da nefasta política ou non política por parte da Xunta de Galicia en todo o que ten que ver con a sanidade, co ensino, a industria, que nos afecta tamén moi de cerca e moi importante a esta comarca. E para nós é unha mudanza urxente a nivel de país, pero sobre todo, xa que nos compete un pouco a nivel desta comarca, é importantísimo e é imprescindible esa mudanza. E digo que é imprescindible porque só por coller un dato, decir que en esta comarca de hoxe hai casi 50.000 homes e mulleres en desemprego. 50.000. E das cuales 25.000 só son en esta cidade. E estamos asistindo a un brutal explosión, cada vez máis grande, de precariedade, unha brutal explosión de empobrecemento da nosa xente. Por iso, co vindeiro 12 de xullo, temos que defender nas urnas o que xa reivindicamos nas rúas durante todo este tempo, ao longo da nosa historia, pero que é o noso dereito irrenunciable a vivir con dignidade dun traballo digno na nosa propia terra. E cando digo que levamos toda a vida denunciando e reclamando e reivindicando, recentemente, ainda salimos hai uns días en marchas pola cidade, polas cidades de toda Galicia, polas vías de toda Galicia, pero en particular a nosa cidade, con un éxito grande, porque creo que hai demanda, sobre todo a nosa xente, pero en xeral, a clase obreira en xeral, de que esta situación ten que mudar de unha vez, porque senón nos vai a vida negro. E todo isto pasa, na miña opinión, por medidas como son a aplicación de intervención pública directa, para blindar actividades estratégicas, sobre todo a industria estratégica, e non solamente, por exemplo, na nosa comarca, poderíamos falar, e estamos falando máis dunha vez, que poderíamos falar do sector naval, ou tamén unha parte da automoción, pero non solamente na nosa comarca, do naval. Estamos falando en xeral da industria do noso país. E podemos decir, por exemplo, o que está pasando con os nosos compatriotas e as nosas compatriotas do norte do país, da Mariña de Lugo, que están pelexando pola defensa e por lo que pedimos que debe ser nacionalizado como un sector tan estratégico como o sector do aluminio e como é a Alcoa. Tamén nos dá un pouco de vergonza de que haxa organizacións políticas de dereitas e de esquerdas que están máis preocupados de mostrar a solidaridade, que nos tamén mostramos por diante, con Nissan ou con outros traballos de outras partes do Estado, e en cambio que se mira por outro lado ou se lanzan a pelota un a outros cando é defender o que realmente é noso e que nos afecta a nós. A solidariedade é importantísima, pero hai que empezar tamén sendo solidarios ca nosa propia xente e con nos mesmos. E por iso que para nós pasa por un compromiso firme de reindustrialización. Por unha parte, os que estamos aquí e as que estamos aquí da comarca de Vigo, pero do conxunto de toda Galicia. E tamén pasa por apostar por algo que decimos moitas veces últimamente, que é para a innovación, para competir en valor engadido, e non para competir en precariedade, non para competir en baixos salarios, non para competir no peor. E outra cosa que nós tamén temos que demandar e temos que exigir que se poña fin a expulsión forzosa de miles e miles de mozos e mozas que están na emigración.
Eu escoitaba, había por aí unha propaganda, non sei, un partido, era un gran almacén que decía que Galicia é fermosa, tamén agora últimamente hasta os fascistas dicen que Galicia é verde, todo moi bonito, Galicia é moi verde, maravillosa, é preciosa, sí, eso lo reconocemos, moito palito, pero é preciosa, pero non é Galicia un país sin mocedade, un país morto. E isto ten que cambiar radicalmente, porque nos últimos anos vimos como decenas, miles e miles e miles e miles de personas, sobre todo mozos e mozas, están fora e, desgraciadamente, a gran maioría non votarán. Teño moi claro que só co voto nacionalista e de esquerdas poderemos facer que todas as nosas demandas sexa posible. E, bueno, e sin máis preámbulo xa, que agora os protagonistas me acompañan aquí na mesa, xa vos deixo a intervención das compañeras de Monse e de Luís. A verdade é que decía Alberto que defendíamos con paixón as cousas no Parlamento. Temos que aprender, non? esa paixón. Bueno, eu agradecemos moi moito que nos deis a oportunidade de estar hoxe aquí, de analizar con vos o contexto, no momento no que estamos, que efectivamente en nada temos unhas eleccións ao Parlamento galego, o 12 de xullo, unhas eleccións xógase moito, non? E o primeiro que quería compartir con vos é que cada vez hai un dato que reflicten os estudos demoscópicos e sobre todo os postelectorais, que cada vez mostran que cada vez hai máis xente que decide o seu voto na campaña electoral, no último día, no penúltimo día e incluso no mismo colexio electoral, non? Eso danos dúas claves. Unha, que as campañas cada vez son máis importantes e hai uns anos as organizacións políticas chegamos ás campañas electorais un pouco para manter o traballo que se viñe facendo, pero, máis ou menos, estaba todo bastante determinado. Hoxe en día, e en estas en particular, no contexto que se están dando, o que aconteza daqui ás eleccións, ao 12 de xullo, pois é moi relevante, non? Se se consigue xenerar unha expectativa de que se poden mudar as cousas, decía Alberto que é preciso mudar as cousas, efectivamente, é preciso mudalas, pero para mudalas, é unha cosa que digo sempre, facendo o mesmo, repetindo o mesmo, non é moi inteligente pensar que se van a ter resultados diferentes, non? E tamén para mudar as cousas, unha sociedade ten que palpar un movimento que conduza a ese cambio. E iso hai que acelerarlo e para iso fan falta todas as mans. Pero a segunda cuestión, que desde o meu punto de vista mostra esa situación de que a xente decide o voto no último momento, é que hai moita xente que lle dá moi pouca importancia ao voto. Porque se realmente lle dá importancia ao voto non o deixaría para o último momento, nin decidiría o voto por quítame lá unhas pallas ou por unha cuestión residual, de se me gusta máis este ou me gustou o que dixo ali, non? E iso é un problema, porque escoller o que se vota cando os gobernos que se deciden son fundamentais a hora de determinar a nosa vida, como quen decide se toma unha caña ou un café, pois é un problema, non? Entón, parte do noso traballo, eu hoxe aquí o que vos quero pedir é que contribuamos todos e todas a que cada máis persoas sexan conscientes da importancia do voto, non? E por iso eu agradezo moito estar hoxe aquí e reflexionando sobre o que acontece e dando a nosa posición política como BNG, porque se nós colectivamente non pensamos, non analizamos e non actuamos políticamente, outros se o van a facer e non o van a facer a favor noso, senón máis ben o van a facer contra nós, non? E toda a política que nós non fagamos, outros se a van a facer. Podíamos, dirá que esta charla, eu non teño tentación, me parece que Luís tampouco, desgranarnos o noso programa electoral, que o temos, que é público, que está colgado na web, pero si que vou dicir o apartado de traballo como o titulamos, non? Digo porque vos vai a soar. É
traballo digno e na terra. Creo que con eso xa nos damos conta de que estamos do mismo lado, non? Entonces, podíamos caer na tentación de explicarnos o noso programa, as cousas que levamos no programa, que creemos que son importantes, que marcan a folla de ruta, que recollen cuestións moi relevantes como volcarnos en que se deroga a reforma laboral, en ter instrumentos en Galiza para poder actuar, como é o marco galego de relacións laborais, como é ter máis inspección, como é, cuestións que son importantes, non? Pero eu, sinceramente, creo que, se me permitides, o máis importante, máis que o que vos desgranaron no seu programa electoral, é que sabemos do lado que estamos. Desde logo, eu teño moi claro de que lado estou e quen son, non? Ainda que tamén nos intentan convencer de que a loita de clase xa non existe, non? Que efectivamente si existe, e tanto, e con que violencia, e con que violencia, e o BNG, pois ten claro de que lado está, que estamos do lado da maioría, do lado da clase traballadora, e do lado de intentar que a nosa clase teña máis oportunidades e a poder ser, avancemos pasos para ganarle a outras. Dicía o Warren Buffett, non? Este millonario norteamericano, aquilo de a loita de clases si existe, eu pago menos impostos que a miña secretaria, e a loita de clases existe, e non son ricos imos ganando, non? Bueno, pues, do que se trata é de que fagamos piña para que vayan perdendo posicións, non? Eu quería, máis que entrar, por eso que vos decía, máis que entrar na análise do programa, que se logo no coloquio queredes, pues, podemos falar de calquer cousa, facer unha pequena análise no contexto no que estamos, non? Estamos nun contexto complicado, intentar convencernos que estamos saindo da crise, que isto xa iba a unha velocidade de recuperación importante, o que non nos querían decir, por lo menos na letra grande dos titulares non aparecía nunca, pero si estaba aí, era que esa saída da crise estaba saíndose con moito máis desigualdades, e que durante a crise aproveitaron a crise como excusa para todas as cuestións que puxeron en marcha, de reformas laborais, recorte dos servizos públicos, de todo aquilo que contribuía a un pouco de redistribución da riqueza, un pouco, evidentemente, porque nos facemos trampas ao solitario, e que xa antes desta pandemia se estaba nunha fase de desaceleración, por decirlo suavemente, máis que había outra crise aí ás portas. Esta pandemia o que fixo foi acelerar moitas cousas e tamén poñer un xeito moi descarnado as patoloxías previas e a situación xa tan dura que existía, pero que fixo que se visibilizara con toda a crudeza, non? Fixo que se visibilizara con toda a súa magnitude que a globalización esta que nos quixeron vender e que siguen vendendo, non? Como somos ciudadanos del mundo e que na globalización hai instrumentos para actuar en beneficio da maioría, que é mentira, que puxose con toda clareza, veuse con toda clareza que aquí é a lei do que máis ten, do que máis poder ten, e sálvese quen poida, que esa globalización e esta marco da Unión Europea, que tamén nos venderon como a panacea para avanzar, veuse claramente que nin está, nin se espera, veuse con claridade que a importancia do colectivo fronte a ese sálvase quen poide, ese CAFA, que decimos os de Costa, non? De que cada un busque a súa saída, veuse con claridade que hai que a saída ten que ser colectiva ou de logo un xeito individual non imos a sair, veuse con claridade que cando nos queren convencer de que a clase traballadora non aporta valor a ese enriquecemento global, que cando hai problemas é a clase traballadora a que salva a situación. Podemos falar dos servizos públicos, das peixeiras, dos transportistas que realmente dos que producen alimentos, que aí realmente onde está a auténtica riqueza real, que cando se pon a prova a situación é a que conta, e tamén deuse con toda a claridade o escasísimo autogoberno que temos no noso país, non? Un autogoberno tan raquítico e tan de quita e pon que con un decreto da noite para a mañán elimina dun plumazo a capacidade de poder tomar decisións, a capacidade de actuar, no suposto de que houbera un goberno que quixera facelo, pero ese é
esa outra cuestión, pero é evidente que é todo mentira, estamos en un estado totalmente centralizado, nun proceso de recentralización aínda que queren acelerar máis, onde todas as decisións residen en Madrid, no poder, cando digo Madrid físicamente, pero é no poder realmente económico e financiero que ten ali a súa sede. Entón, diante desta situación, destas leccións, quedan dous eitos, podemos quedar algo entre medias, pero dos importantes. Decir, ou darnos por derrotados e pensar que nada se pode cambiar, que a situación é moi complicada, ou laiarnos, estar moi cabreados, moi indignados, no café, ou tal, decir que isto non ten solución, que dá igual que estea, que isto non ten saída, ou analizar realmente o que pasa e por que pasa, como decía, que non é por unha maldición bíblica, sino polas decisións que toman os que lles vai ben que as cousas estén así, e despois de indignarnos, de cabrearnos, e de decidir actuar para cambiar as cousas, que é como se cambian, non queixándonos amargamente, sino actuando para cambiarlas, non? E de eso se tratan as eleccións, de analizar se o que temos nos sirve ou se o que temos e como nos están gobernando, se nos está indo ben ou se non nos está indo ben, pois facer todo o posible para cambiarlo, non? Porque estes 11 anos de goberno do Partido Popular, sumados a todo o anterior, pero facemos con máis. O mundo empezou despois do desastre do bipartito, non? Empezou no ano 2009, despois de que isto quedara totalmente derruído polo paso dun goberno nefasto. Pois estes 11 anos de goberno do Partido Popular logo deixan un panorama francamente desolador no ámbito laboral, no ámbito social, no ámbito das igualdades, no ámbito do autogoberno, como dicía antes, 11 anos, ni unha sola competencia máis, é dicir, un goberno que Núñez Feixóo, que agora se está poñendo o traxe de galeguista, non? E de poñerse ao frente de todos os males de Madrid, o mal que fixo Madrid e o ben que o fixo el. En 11 anos, ni unha sola competencia máis, absolutamente ni unha máis. E non solamente eso, sino que permiteu que, por parte do goberno do Estado e incluso cuestións da Unión Europea, que se meteran en competencias que temos como que a Xunta ten e que pode exercer, mas que desiste de exercelas porque son simples delegados do poder realmente que os ten aí, non? Entón, temos un mercado laboral minguante, pero realmente ese non é o peor problema desde o meu punto de vista. Temos un nivel de desemprego entre a nosa mocidade alarmante, un nivel de emigración brutal, as mulleres parecemos a fenda digital multiplicouse nestes 11 anos de goberno de Núñez Feixóo e do Partido Popular, pero o peor de todo eso non só as cifras en sí, porque podíamos discutir de cifras, non, sino que o problema, a diferencia é ter ao frente do país a unha organización política que non cree no país, non cree na capacidade do goberno para actuar e non quere facer absolutamente nada para que o noso país teña as oportunidades que pode ter e que merece ter. Porque eu digo tamén sempre que eu non quero ser máis que ninguén, non é ser. Ahora, menos tampouco. Eu non quero pasar por riba de ninguén, pero tampouco acepto o papel que nos dá o Estado español e a Unión Europea, que se dentro do Estado español éramos colonia, e a mí gusta chamar as cousas por nome, e éramos adjudicarnos o papel de colonia onde deciden e de onde expolian recursos, pois dentro da Unión Europea somos a periferia da periferia. Entonces, resignarse a aceptar ese papel e actuar pois como auténticos delegados do poder económico. Temos pois un país sin estruturas, un país onde os sectores productivos están desmantelados, onde, vamos a decir en Vigo, de cal é a situación do naval, de cal é a situación da automoción, das potencialidades que tiña que ter unha comarca como a de Vigo e cal é a situación de desemprego e demais, pero non é unha maldición bíblica, é fruto das decisións que se toman, non? E frente a esas decisións, o que cabe é tomar outras en outra dirección.
nós o que vos queremos trasladar hoxe que sí é posible tomalas en outra dirección, temos máis para que os que estamos na mesma trincheira e os que creemos en que hai un futuro, pode haber un futuro diferente en xeral para o país, porque tamén teño moi claro que non hai saídas individuais. A veces cando se fala de, bueno, a ver si eu son un triunfador, a ver si ou nos salvamos como país, poñemos as estruturas, os instrumentos, as ferramentas para ter capacidade de valvernos por nos mesmos como país, ou senón as saídas individuais, pois habrá que lle poida ir ben no momento dado, pero non será, non? Eu remato xa con unha cuestión. Eu estou vendo como están facendo o mesmo, repetindo o mesmo temas que fixeron na anterior crise, non? Porque se lle funcionou, por que van a cambiarlo? E pode convencernos de que isto é o único camino, non? E só se pode ir na dirección que nos queren levar e que da igual, decía antes, estea quen estea, non vai poder facer nada distinto. Vamos intentar convencer de que non hai cartos, e de que esta crise supuxo uns gastos enormes, todo o tema dos ERES, dos ERTE, dos servicios públicos e demais, e que logo vai haber que tomar medidas de apretarnos o cinto e nos van volver a pedir que apretemos o cinto aos mesmos e aos mesmos, é dicir, xa o están facendo, non? Eu non podo máis que coincidir co que vos, como sindicato, levades a dicindo que esta crise non podemos volver a pagala os mesmos, nem pode volver a pagala a clase traballadora. E é certo que os recursos son infinitos, non? Pero tamén hai unha cuestión moi evidente, que é o que se está disposto a facer para recaudar e de onde recaudar e logo onde se establecen as prioridades. E só vou facer un par de referencias, non? Hai pouco, no Congreso, nunha destas decretos que levan a validar despois con medidas para paliar as consecuencias da crise, nun destes decretos, o BNG, Néstor Rego, noso diputado, presentou unha emenda solicitando que ninguna empresa que tuvera a súa sede ou filiais e paraísos fiscais pudera recibir cartos públicos nin axudas públicas para esta cuestión, non? Era un tema que moitos países da Unión Europea, para nada comunistas, ni nada por estilo, tiñan aprobado. Nos votaron en contra, pero non votou en contra a extrema dereita, a dereita extrema ou a media extrema da dereita, senón votou en contra tamén os membros do goberno, non? E claro, dis, como se pode ir a un contexto onde se necesitan recursos e non facer cousas como esta, que estamos falando que o IBEX 35, as empresas do IBEX 35, teñen 805 filiais en paraísos fiscais, e que iso supón 2.600 millóns cada ano, solamente as do IBEX 35, e que todas as empresas, o 8% do PIB mundial está en paraísos fiscais, iso significa casi 6 billóns e medio de euros. Estamos falando de que si se poden facer as cousas en outra dirección. Si se poden facer as cousas en outra dirección, que se na anterior crise se rescatara a banca e ainda nos siguen debendo 60.000 millóns de euros, pois que agora fora o momento de obligarles a que devolveran algo, non? Ou a presión fiscal que o Estado español e Galiza como integrante do Estado español se exerte nun máis do 80% sobre a clase traballadora, pois que se pudera dar as tornas e que a presión fiscal e a inspección fiscal non se fixera sobre os autónomos e os profesionais e tal, senón que se fixera sobre os grandes defraudadores e cambiar as tornas, sí. Bueno, podíamos seguir así, pero logo tamén está o tema das prioridades. Hai que saber onde se quere recaudar, non? Pero logo tamén onde se van a establecer as prioridades, que se a prioridade é salvar a maioría, pois non é lógico que no medio desta pandemia se destinaran ainda máis cartos a gasto militar, ou gasto da Casa Real, ou gasto da Iglesia Católica, ou podíamos sacar aquí unha lista enorme. Entón, si se poden facer as cousas dun xeito distinto. O que non se pode é poñer nos gobernos a organizacións políticas que representan e van ali a defender os intereses desa minoría que tamén lle vai da crise, sin a crise, e despois da crise. Eu outro día, no acto que temos, remato con isto, que temos en Santiago, así de inicio de campaña, li un proverbio turco que desde el grupo de WhatsApp mandou un compañero, non?
que me pareceu que para estas eleccións, igual que para outras, que é moi acaído. E agora, por decir de memoria, porque non me tinha apuntado, mas de algo así como o bosque íbase achicando e as árbores seguían botando a machada. A machada era tan lista que os convenceu que, porque como ten o mango de madeira, era un dos árboles. E a clase traballadora, a maioría social, moitas veces pasa o mismo. Eu creo que todos preguntamos moitas veces como é posible que a clase traballadora vote a principios políticas de dereita, que fan políticas contra a clase traballadora, contra a maioría social, é por algo máis sofisticado, pero que se resume en este proverbio, ou como é posible que os galegos e galegas votemos por forzas políticas que practican o centralismo madrileño, que nos nega a nosa condición de pobo e, por tanto, nos nega os instrumentos precisos para poder actuar como pobo en beneficio da nosa maioría social. Pois porque se confunde o rabo da machada e a veces acabamos crendo que é un dos nosos, mas non é. Por tanto, o 12 de xullo hai unhas eleccións. Están intentando convencernos que nada se pode facer, que todo está pechado, que hai unha maioría absoluta que non se pode derrubar. É posible se facemos piña colectivamente, e iso faise tamén con entusiasmo, porque o entusiasmo transmítese, non? E as posibilidades de que hai a necesidade de que hai moita xente que ten que apostar por ese cambio, ten que apostar por ese cambio nunha clave galega para que as cousas non se repitan en clave máis laica, senón desde unha posición que nos beneficia a maioría. É posible facelo, pero se necesitan todos os brazos e todas as mans, e iso é o que queremos aquí modestamente a pedirvos, todos os brazos e todas as mans. Moitas gracias. Bueno, moi boa tarde. Tamén está con nós, por menos, non sei, por vexo toda esta cara, Alexandra, número 3 da Alexandra Fernanda, número 3 da candidatura. Vou citar as persoas da candidatura que van sair, Carmela González, non está Caia aquí, que é o número 6, tamén podría citalo. En fin, somos un equipo, non? E temos aí moita xente que creo que representa moi ben o que significa este momento para benegar esta candidatura. Ben, por sair un pouco dos temas que xa comentaron, tanto Alberto como Monse, efectivamente, eu quería facer unha pequena referencia tamén inicial a que estamos nun momento crucial, nun momento histórico, tócanos vivir un momento histórico, e temos que intentar estar á altura dese momento histórico, analizar ben a situación e como podemos darle resposta. Pero non darle resposta individualmente, senón darle resposta colectivamente, porque, efectivamente, agora vanse dar debates fundamentais para o futuro de como se vai sair desta situación e a onde se vai escorar, digamos, a balanza, non? Se vai beneficiar os de sempre, a esa minoría privilexiada de sempre, ou se vai beneficiar a maioría. Por lo tanto, precisamos de fortaleza, non? De organización, de autoorganización, como pobo. Esa autoorganización está nas organizacións políticas do nacionalismo, nas organizacións sindicais, na presenza que teña o nacionalismo no país. E vai ser fundamental neste momento o papel e a función que poida cumprir o nacionalismo, porque ademais, neste momento, eu penso que se van poñer en evidencia certos debates onde nós temos posicións moi claras, moi decididas, e que temos que defendelas con coherencia, con valentía. A respecto, por exemplo, do papel do noso país no Estado e en Europa, a respecto tamén do que significa a globalización, o que significa unha volta ao propio, ao máis local, ao máis próximo, ao autóctono, non? O que significa o papel do Estado, do público, non? Na defensa de sectores fundamentais e a intervención na economía. En fin, hai moitos debates onde nós temos xa moito gañado, moito avanzado e moito determinado e que temos que, por lo tanto, defendernos. Hai, por lo tanto, estamos nunha grande batalla ideolóxica, non? Agora, daqui en diante, temos que prepararnos ben e armarnos, pero temos tamén unha batalla agora, inmediata, que é unha batalla electoral, e dixo ouvimos falar neste momento, non? É unha batalla que se dá neste momento histórico, por iso estas eleccións teñen unha relevancia
diferente, porque o goberno que saia destas eleccións vai ter que pilotar o traxecto dos próximos anos, non? E a xestión desta situación que vai ter unhas consecuencias moi profundas, non? E moi negativas se non se cambia ese rumbo para unha maioría social, non? Por lo tanto, nós pensamos que isto é o momento de que haxa un cambio político no país, un cambio que nós decimos que non pode ser simplemente un cambio político, senón que ten que ser un cambio galego, non? Que estea pilotado, dirixido polo nacionalismo. E a verdade é que eu, tal como vexo o panorama das eleccións e as oportunidades que se abren aí, desde logo vexo con optimismo. Vexo con moito optimismo. Penso que o BNG, se analizamos, non, a trayectoria e a evolución dos últimos anos, como estábamos fai 4 anos nunhas eleccións galegas, demos un grande salto, demos un gran avance, temos un traxecto feito, non temos unha situación de fortaleza organizativa, non de cadros políticos e de traballo feito que nos dou recoñecemento, que nos dou unha moi boa imaxe, demos un salto adiante tamén en canto a recoñecemento, en canto tamén a autoestima que necesitamos moitas veces, coa obtención de representación en Madrid nas eleccións xerais. Pero non só iso, senón pola representación que temos ali. É dicir, o orgullo que pode sentir este país de estar defendido no Parlamento do Estado como unha persoa coa coherencia, coa combatividade, non? Coa entrega, non? E coa inteligencia política tamén, non? De Néstor Rego para defender o país aí e sentirnos orgullosos dele, non? Por lo tanto, iso foi un cambio trascendental nos últimos tempos, non? Entón, vemos como agora distintos inquéritos, non me refiro só ao que saiu antes do CIS, non? Que é un máis, senón todos os que saíron nos últimos tempos están marcando máis ou menos unha expectativa, non? Un panorama que eu creo que ten 3 ou 4 características fundamentais. A primeira é que hai partido, que non está nada decidido, que efectivamente hai quen intenta transmitir de que non hai nada que facer, pero realmente as enquisas di que hai partido, que hai posibilidade de derrotar o Partido Popular. A segunda é que o BNG está nun proceso de medre imparable. E iso están dicindo todas as enquisas. Hai unha subida constante, continua, e unha expectativa, e moita xente está vendo o BNG como a opción, como alternativa, como a opción de realmente derrotar a dereita, derrotar o centralismo. En terceiro lugar, o BNG ten, digamos, un elemento diferencial que non teñen outras forzas políticas que un liderado moi potente. E isto en política, isto sobre todo en competicións electorais é un factor absolutamente clave, determinante. Porque a xente, ademais de ver a opción que poda representar mellor os seus intereses, tamén quere ver a persoa que vai encarnar a posición de presidir, de dirixir o país. E nos aí gañámoslle por goleada tanto os nosos competidores máis inmediatos como son o PSOE e tamén Podemos, que realmente está nunha situación, eu como vexo, o panorama político, de desmoralización absoluta, no caso do PSOE, de desfondamento xa total por parte do mundo de Podemos, non? Esa é unha realidade, por lo tanto, o BNG ten aí un potencial, unha capacidade de medre de xente que está buscando, digamos, un referente, unha alternativa para votar e que pode ter en nós, no BNG, se sabemos facer unha campaña inteligente, non? E sabemos chegar a eses públicos, pois temos, eu creo que unha posibilidade aí de medrar e de subir moitísimo e de dar unha grandísima sorpresa, que eu creo que as cousas van nesa dirección e podemos conseguir. E por último, o máis importante para min que digas esas enquisas é que máis alá da conxuntura electoral neste país hai un proceso de fondo, de cambio político e sociolóxico impresionante, imparable. E iso manifestase sobre todo na opción de voto da xente nova, que non é un dato que apareza só no CIS, aparece xa nunhas inquéritos que fixemos nós a principios de ano, que daba a mesma tendencia tamén noutros inquéritos que fixo Sondase e outras entidades deste tipo. E iso que está dicindo é que a xente nova, fixadvos que no inquérito do CIS falaba do 43% do voto, 43% significa iso, na xente de menos de 25, 24 anos, non? E na seguinte frase, aos 35 tamén, a forza máis votada, e na seguinte tamén, cunha posición moi forte. Iso é o que marca a tendencia de cambio cara ao futuro, por lo tanto, é un elemento tamén importante de motivación e de respaldo e de ánimo e de enerxía e de empuxe para facer unha campaña realmente
épica, non unha campaña heroica de ir a por todas e de ir a gañar, porque para gañar hai que pensar que se pode gañar. Hai que creer e hai que querer, non? E iso transmites, iso comunícase. E eu creo que unha das cousas tamén que temo o liderado na Pontón é que un liderado inspirador, é un liderado atractivo, é un liderado mobilizador, é un liderado que xenera moita empatía. E eu sei que hai xente que pode cuestionar que nas organizacións políticas xa hai liderados, pero nas competicións electorais os liderados son determinantes e son fundamentais e é un elemento que hai que aproveitar. E o BNG neste momento ten a garantía de que ten unha organización sólida, unha organización forte, unha organización cohesionada e que tamén ten un liderado, como mellor non tivemos noutros tempos, que é asumido por toda a organización e por toda a organización como un liderado moi potente, non? Entón, eso é unha fortaleza sempre para unha organización, sobre todo se hai unha organización tamén forte, cohesionada, organizada e mobilizada detrás. Por lo tanto, isto é un factor importante e, por tanto, eu estou convencido de que ese cambio é posible, desde logo, é absolutamente necesario no momento no que estamos, ou collemos nós o timón, non? O rumbo do país, ou senón, o panorama, desde logo, é desolador, e porque é este momento a oportunidade histórica, porque é un momento histórico no que estamos, de derrotar dunha vez e dun só golpe tanto a dereita como o centralismo, non? Porque, olha, non é só a dereita a que está afogando, atrancando o desenvolvemento do país. E aí hai políticas que foron compartidas e o centralismo, e a maneira de derrotar o centralismo é que o BNG dirixa, lidere este novo tempo para o país. E claro, diredes vos, como se pode conseguir iso? Transformar, como decía Castelao, eses ideais en feitos, non? Pois, fundamentalmente, facendo unha campaña excepcional, non? Porque, como decíamos, en as campañas, e no día da reflexión, e no mesmo día da votación, os estudos din que hai xente que decide o voto, no mesmo día da votación, as campañas cada vez son máis determinantes, facendo unha grande campaña por arriba, non? Que por arriba fai esa campaña co discurso do liderado, non? Co discurso que dea pois, a líder nos debates, en nas entrevistas, en nas intervencións públicas, en os medios de comunicación, pero realmente o que determina un gran resultado electoral é o traballo por abaixo, o traballo que fai a militancia, o traballo que fan a xente que está a pé de rúa, que se move polos barrios, polas empresas, polas asociacións, polo seu entorno familiar, que pelexa o voto. E iso é o que fai, ao final, que o resultado no territorio varíe dun sitio a outro. Se só fose pola mensaxe, ou polo liderado, ou por facer ver un debate, iso traducíase nun resultado grande en todo o país, pero despois o resultado varía, non? E digo isto tamén porque eu creo que debemos ter unha motivación especial nunha comarca como esta, con todos estes elementos favorables para facer unha campaña realmente histórica e para ter un resultado histórico. Pois digo, está aí o electorado que está mirando para nós e temos que ir a por eles. E temos que convencerlo, temos que animalo, temos que leválo a votar ao BNG porque é a única alternativa agora que os pode representar. E neste momento, por lo tanto, é fundamental para conseguir ese cambio a movilización. Porque se vos fixades, eses mesmos inquéritos din unha cousa que é moi rechamante. O 60% da xente deste país quere un cambio político. Non lle gusta este goberno. É dicir, hai unha maioría social clarísima que está en contra do Partido Popular. O problema é intentar convencer a toda esa xente de que ten que votar de que hai unha alternativa e que representa esa opción de esperanza de futuro para este país é o BNG. Por lo tanto, a movilización e o chamamento á participación, sobre todo nas zonas urbanas, na xente nova e na xente que está descontenta, porque hai que ter en conta tamén unha cuestión, que a maior parte da xente, ao mellor, contra o que pensamos, non vota por identificación con un proxecto, unha parte importante sí, pero outra moita non. Vota por rexeitamento neste caso ao Partido Popular. E se a nós nos ven como a opción que representa tamén a confrontación e un modelo alternativo completamente diferente do Partido Popular, pois será tamén esa a opción que escolla, non? Por lo tanto, este é un momento, creo que, de facer historia, imaginar, porque este eu creo que tamén é un momento de imaginar, non? De ter soños e de facer unha campaña que eu creo que ten que ser unha campaña épica, non? Xa fixemos unha campaña épica fai 4 anos que estábamos prácticamente dados por desaparecidos e conseguimos sair adiante, remontar e fortalecernos, agora ten que ser ainda unha campaña
máis épica unha campaña movida, eu creo que polas ideas, polos valores, pero sobre todo unha campaña movida polas emocións, que son cada vez máis importantes en políticas. E as emocións teñen que ver, por exemplo, un proxecto político, non, de país que xa comentaron aquí, con onde ten que tirar, está no noso programa, non vou debullar agora, pero ten sobre todo que ver con ter confianza, con ter autoestima, con pensar que este país pode chegar a calquera meta que se propoña, que temos un país rico, un país con recursos, un país con xente traballadora, capacitada, que pode conseguir todas as metas que se propoñen. E, sobre todo, transmitir a xente, porque isto é un valor tamén moi importante para a xente nova, transmitirle esperanza, non? E confianza no futuro. Eu creo que iso é o valor máis importante que lle pode transmitir a xente neste momento do BNG. Que un goberno, un país dirixido por o BNG vai ser un país mellor, vai ser un país, no caso, un goberno que defenda os intereses da xente, que teña un proxecto de transformación e de cambio pensado para o país e para a maioría social, que poña o país a producir, efectivamente, pero que o poña o país a producir en todos os sectores onde temos capacidade de medrar, pero que o poña a producir para sí mesmo, para o país e para as clases populares, para as clases traballadoras, repartindo a riqueza e non para que se beneficiemos de sempre, non? Eses grandes poderes económicos de fora que están representados polo Partido Popular e tamén polo Partido Socialista, porque xa sabemos como funcionan as portas giratorias, non? Por lo tanto, neste momento, nós non nos presentamos, neste momento, ni siquiera, pois non teño as miñas pronósticos, non? Que os podría decir aquí, que son moi optimistas. Eu creo que podo decirlo, eu creo que estamos en condicións de multiplicar o resultado das anteriores eleccións por 3, non por 2, e que temos que pelexar, é dicir, ese é o objetivo, e que ten que ser sempre un objetivo ambicioso. Se non chegamos a esos objetivos e quedamos por detrás, imos ter sempre un resultado magnífico, extraordinario que imos poder celebrar, porque imos ter un crecemento espectacular en todo caso. Pero non nos podemos conformar cun crecemento espectacular, temos que buscar un resultado realmente histórico. E nas eleccións xeras unha dinámica de movilización, de atracción, de arrastre, non? De un efecto bola de neve, que se facemos esta campaña, como estamos facendo, co discurso que está tendo Ana Pontón, se todo o mundo na organización acompaña con este discurso, con esta mensaxe, desde logo, imos ter un resultado histórico, podemos darlle un grande susto ao Partido Popular e podemos abrir realmente un tempo novo, realmente novo para este país. Así que, ánimo, confiamos tamén no vosso traballo, no vosso esforzo, se crede realmente que este proxecto merece a pena, e moitas grazas por estar aquí e por acompañarnos nesta loja.